Os camiños de Carlos Casares. Con esta exposición quero facerlle unha homenaxe a un escritor que admiro profundamente. Un escritor que coincidín con el en moitas ocasións, pero lembro que no ano 1992 tocoume seguir a el, xunto con uns amigos, facendo o Camiño de Santiago francés, desde o Cebreiro ata Santiago. Foi unha semana inesquecível. O Camiño de Santiago ten un fondo atractivo, porque arquitectura, patrimonio histórico, territorio, paisaxe e paisanaxe. No Camiño de Santiago vemos peregrinos de todo o mundo. É un lugar de convivencia. É un patrimonio da humanidade único.